Esta iniciativa nace despois de heredar unha pequena explotación de leite, unhas hectáreas de terreo, que estaban a maioría a pastos e pastizais. E a idea surxía ou en continuar coa explotación de leite ou en resurdir con unha explotación de carne. E foi cando decidimos a comenzar con isto. Estes animais son de raza Angus, Black Angus. Decidimos escoller esta raza foi basicamente pola súa docilidade e a facilidade de manexo. Encontramos un proveedor que nos abasteciu de uns 40 e pico animales que trouxemos inicialmente a un semental, e o que tiñamos claro xa de cando tomamos a decisión de que fora unha explotación de carne é que iba a ser con esta raza. As súas características principais son que nacen a cornes, nacen sin cornos, incluso hasta o primeiro cruzamento deberían continuar tamén as súas crías nacer sin cornos. Outra característica é a súa docilidade e a facilidade de parto. Son animais, como vemos, moi tranquilos, con un parto moi fácil, sacan crías de en torno a uns 20-25 kilos e adáptanse moi ben ao manexo extensivo e ás condicións climatolóxicas adversas, como poden ser as chuvias ou os fríos de inverno. En Rancho Martiño, ahora mismo, hai sobre unhas 85 nais de ventre. Nestes momentos están todas preñadas e sin cría, porque temos concentrados os partos na primavera. Facemos un baleirado de crías no mes de decembro, que sacamos todo e botan secas hasta o mes de marzo. Marzo, abril e maio, que temos concentrados os partos. O noso manexo é sempre a base de pasto durante todo o ano. En momentos como pode ser agora ou nas sequías de verán, sí que temos que axudar con un punteo con rolos ou con rolos de erva ou incluso con un pouquiño de millo. A recría tamén está en base a pasto, sacando en momentos nos que non o hai. Cando non dispoñemos de pasto, facemos o mesmo que as nais, pois temos que achegarlle comida en bolas ou de erva ou de silo de millo. Por o de agora estamos quedándonos con toda a recría, só vendemos os machos e quedámonos coas femias, aínda que xa comezaremos ou nesta época de partos ou na seguinte, ao mellor a vender algunhas femias. As inseminacións son todas monta natural, dispoñemos de 2 touros, un deles é un aspecto máis americano, un touro moito máis grande, un segundo touro que temos para a recría e para os animais máis pequenos, que é un touro máis raza máis escocesa, un touro máis baixiño. O que facemos, como xa dixemos, é concentrar os partos. O sistema é entrar touro no rabaño, sacar touro do rabaño. Entra o touro no rabaño sobre o mes de maio, sacamos touro do rabaño sobre o mes de agosto. A previsión de Rancho Martiño a medio e longo prazo sería continuar aumentando a súa cabana gandeira, non superando moito o centenar de nais de ventre, e mellorar un pouquiño as canles de comercialización, intentar dar un valor engadido ao produto que acabamos sacando. Pensamos que pode ser ou cunha canle de comercialización máis curta, sexa kilómetro cero, ou sexa unha venta máis pormenorizada, non tan a grande volume, ou mellorando a través dunha marca propia.